A Castaña se ia traer xente de Troula, Coñecer o Courel. Este ano, a organización da festa tocoulle os veciños de Seoane. Nos estamos de parranda, vimos de Ferrol en Narón, hurra! As castañas están moi boas, o viño regular, porque hai que pagalo. Polo método tradicional, asáronse e repartíronse centos de quilos con pezas quizáis algo máis pequenas pola seca. Vamos todo o día desde as 9:30 da mañá hasta as 7 da tarde, máis ou menos, que terminaremos. Bueno, bastante traballo, bastante calor, porque hai que estar ao redor do fuego, remecendo a castaña, facendo, picando a leña, metendo leña ao fuego e todo isto. Do tambor ás cestas e destas ás maseiras, nas que todos empregábanse a fondo na selección das mellores. Hai fieis a montaña que levan décadas vindo Courel. Que isto é precioso e nada, a comer castañas. Vimos en pandilla desde fai 30 anos. Este fin de semana coincide que é a festa da castaña. Cada vez temos máis visitantes, levamos un ano no que todos os fines de semana prácticamente o Courel está cheo e iso está se notando. Iso creo que quere decir que o Courel cada vez é máis coñecido e que se está convertindo nun referente turístico. Artesanía ten espazo reservado na Festa da Castaña con demostracións en vivo, como a desta cesteira da Pastoriza que se achegou ao Courel da man do Centro de Artesanía e Deseño da Deputación. Estou facendo un cesto con láminas de castaño, con un aro rematado con cinta de mimbre. É a primeira vez que veño a esta zona de Lugo. A paisaxe desta zona é moi bonita, moita zona verde, todo moi natural. A tarde estivo dedicada ás familias e, sen dúbida, os nenos foron os que máis gozaron da festa.